O día 20 foi un día moi especial, o día dos dereitos do neno. Dereitos do neno, vos sois nenos, verdade? Bueno, vos vou dicir un poquinho que é un dereito. Un dereito é, por exemplo, dereito a comer. A todos vos gusta comer, verdade? E cando chega o recreo, esas galletiñas, cando estades enfermiños, ides ao médico, verdade? Tamén tendes o dereito á saúde. E logo aquí hai un dereito moi importante, que é o dereito a estar aquí, no cole, o dereito á educación. Ni el idioma, raza o religión. Da igual de dónde vienes, da igual a dónde vas, si vives en el campo o en la gran ciudad. Nacemos libres, nacemos iguales, tenemos derechos universales. Nacemos libres, nacemos iguales, los mismos derechos, somos responsables. Dereito a atención e axuda preferentes en situacións de perigo. Dereito a ser protegido contra o abandono e a explotación no traballo.